Frecuencia Cero, con Javi Roura, 90.8. Bos días a todos, falalles Javier Roura, son as 10 da mañá e aquí da comezo Frecuencia Cero. Hoxe temos un programa cargado de novidades e sorpresas e como sempre estaremos acompañados da mellor música. Primeiro recolleremos as noticias máis insólitas da man de Miriam Rey. A realidade sempre supera a ficción, ou non, Javi? Non cabe dúbida, Miriam. Despois analizaremos as maiores cafradas que podíamos escutar nos últimos días. Algúas cun cheiro bastante repulsivo. E tanto que cheiran, Manu, a punta de todos, locutores con diarrea bucal chegarán en 20 minutos no noso ranking de burradas. E xa no cador do programa teremos unha conversa con Ignacio Avia sobre a produción audiovisual galega. Ademais de repasar os estreos da tempada, teremos unha conexión con Cannes e unha retrospectiva sobre heróis de acción e sagas interminables. E seguiremos ca xenda de concertos desta semana, unha conexión cun Eurovisivo colaborador en Belgrado e, por último, unha peza dramática. Esperamos que disfruten durante a próxima hora e agora chega o boletín informativo con Alba e Verónica que darán un repaso polos titulares máis importantes desta xornada, xoves 29 de maio. O secretario de Organización do PSOE, José Blanco, dixo esta mañá no discurso de apertura do Comité Federal de Xuventudes Socialistas que o líder do PP, Mariano Rajoy, está probando a mesma menciña que utilizou na pasada legislatura para atacar o goberno e dividir a sociedade española. Unha radicalidade que agora empregan dende dentro do Partido Popular contra el. Moratinos pide permiso ao Congreso para mandar tropas a Chad e Líbano. O ministro de Asuntos Exteriores, Miguel Ángel Moratinos, compareceu esta mañá no Congreso para pedir á Cámara que autorice o envío de 100 soldados e 2 avións de transporte C-295 para o reparto de axuda humanitaria a Chad. Así mesmo, tamén solicitou o envío dun buque patrulleiro e 90 militares ao Líbano. Pepe, pregúntalle canto custa iso. Pepe, recorda que canto custa iso dice How much does it cost? Home English, aprende inglés en 6 meses. 902 22 22 22. Eu pola mañá necesito o meu café e escoitar Frecuencia Cero. Encántame Javi Roura. Os policías lograron dar co pequeno, o que tiveron retido 6 horas, ata que se deron de conta de que a pistola era de xoguete. O me imagino que despois de requisar todas as pistolas de xoguete, as autoridades poríase con asuntos secundarios, como o tráfico de drogas a gran escala ou a corrupción nas comisarías. Non deberías tomar a broma algúns xoguetes. Poden trastornarte ou sacar o trastornado que levas dentro. No. Recordade, ouvintes, concursos de cuspir sempre dende pisos baixos. E inspeccionade ben os pisos antes de adquirilos. Aínda que se cadra, o máis preocupante que prácticamente acusen a Manuel Fraga de ser un centrista da liña de Gallardón. Calquera diría que o León de Vilalba fora ministro do franquismo ou que acuñara aquela frase de «La calle es mía». Pero, en fin, todo se esquece como se esqueceu o pasado comunista do noso querido Fede e como se esquecerán estes desbarres semanais. Frecuencia Cero, con Javi Roura, 90.8. Son as 10 horas e 15 minutos e é o momento de facer un repaso polos titulares que debemos coñecer este xoves 29 de maio. Pois esperemos que escoiten. Xa non te quitamos máis tempo. Moitísimas gracias por estar connosco esta mañá. E moitísima sorte nos teus proxectos. Muchas gracias a vosotros. Veña, moitas gracias. E seguimos na sección de cine. Pasamos agora a falar das estreas de cartelera. Esta semana estrease no noso país Antes de que o diaño saiba que morreches, o último thriller de Sidney Lumet. Cada película do director de 12 homes en piedade e asasinato no Oriente Express segue a ser un acontecemento. O último mestre do cine clásico firma unha cinta na que, unha vez máis, fai honra a súa carreira de renovador de xéneros, rompendo todos os tópicos das 1001 series de policías e ladróns. E de Hollywood e os seus heróis da gran pantalla nos imos ata Francia para falar dun dos festivais de cine máis importantes do panorama europeo. Trátase da edición número 61 do Festival de Cannes. Alí atópase a nosa compañeira Reyes Ribeiro. Hola Reyes, como está o ambiente en Cannes? Ola Javi, pois a verdade é que este ano hai moita expectación. Compite pola Palma de Ouro unha vintena de filmes cunha presenza destacable de cintas francesas e latinoamericanas. Pois isto foi entón todo desde Cannes. Moitas grazas Reyes. Despedimos a conexión e recordamos que paralelamente estás a celebrar o Festival de Cannes, no Porriño, que vos resultará seguramente máis accesible que o francés. O único que me fai aguantar tantas horas de tren cara ao traballo pois é Javi Roura no 90.8. Creo que agora imos darlle unha alegría a algún fan de Extremo, non? Sí, creo que temos un ouvinte outro lado da liña. Hola. Hola. Hola, como te chamas? Ataulfo Domínguez. Ataulfo, pois xa sabes, Ataulfo se nos dixo o nome da banda que formou Robin Iniesta antes de xurdir Extremo Duro, Veralos de Valde o vindeiro 4 de xullo. Sabe a resposta? Creo que sí, pode ser Dosis Letal.
Sempre atendemos os gustos máis dispares e aínda, como queda xente que se toma en serio Eurovisión, tiramos a casa por la ventana para mandar ao noso compañeiro Ricardo Saavedra o concurso que celebrouse onte en Belgrado. E aí está Ricardo, na capital serbia, para contarnos todos os detalles dunha gala onde Rusia foi a gañadora. Bos días, Ricardo. Bos días. Como se están a vivir estas horas posteriores ao festival? Bueno, pois o ambiente en Belgrado é de festa, pero tamén de polémica. Xa se está a falar dun complot por parte dos países do oeste que un ano máis se axudaron entre eles deixando nos últimos postos a países como Reino Unido e Alemanha. Aínda así, e sendo sustos, hai que recoñecer que Rusia gañou claramente con 272 votos outorgados indistintamente das amizades que existen entre países fronteirizos. Home, a quen parece que non lle afectaron os votos, Ricardo, foron o representante español. Pois a verdade é que non. Houve unhas Ancares, calquera sitio con tal de verme libre destes tres. Ben, pois xa vai chegando o momento da despedida a piques das horarias das 11 da mañá. Foi un auténtico placer compartir esta hora con todos vos. Moitas grazas tamén aos nosos colaboradores Alba, Verónica, Manu, Miriam e Elena. Un saúdo especial tamén aos nosos correspondentes Ricardo e Reyes. E a todos vos esperamos volver a tervos a todos mañá neste punto do dial o 90.8 a mesma hora en frecuencia cero.